Vale, comenzamos xa. Non hai nadie conectado, non? Vale. Pois, moi bo día. Moi bo día. 28 de xuño, Día do Orgullo, e como está a pasar este ano, comenzamos sempre con tempo para facer diferentes actos que a xente non se aglomere nas rúas, que podan disfrutar tamén desta reivindicación, desta fecha reivindicativa como é a do orgullo, neste ano moi especialmente, non solamente porque estamos ante un ano de pandemia, estamos nunha situación de pospandemia ou de pandemia todavía, na que todavía temos restriccións sanitarias e temos que seguir cumprindo estrictamente, pero sobre todo en canto á reivindicación do orgullo é especialmente importante este ano porque estamos a sofrir ameazas, discursos de odio e agresións contra todo o colectivo. É necesario, dende o meu punto de vista, facer non solamente unha reivindicación, senón dentro desa reivindicación unha labor moi importante que é unha labor didáctica. Nese senso van a ir os actos do orgullo deste ano. Dentro do programa de Pinto e Maragota, que se fai ao longo de todo o ano e que tamén organiza os actos de orgullo. Quero darlle as grazas a Eva, a Marcos, a Belén, polo traballo diario durante todo o ano, incluso en confinamento, en pandemia, seguían pensando en cousas para seguir traballando. Comenzaremos, por tanto, o luns 21 de xuño, ás 8 horas, na Casa das Campás, cun encontro titulado Orgullo e Memoria, que protagonizará Jordi Petit, centrado na memoria do colectivo. Bueno, non creo que a estas alturas teña que decir eu quen é Jordi Petit, non? Activista xa dende os tempos do franquismo, loitando contra o franquismo, non? Activista pola legalización das asociacións de gays e lesbianas, da loita contra o SIDA. En fin, o teremos ás 8 da tarde, como dicía, na Casa das Campás. Comenzamos, por tanto, unha semana antes do orgullo cos actos, o día luns 21, e o día 23, mércores ás 11 da mañán, desde o Concello, dende o balcón do Concello, colgaremos, bueno, este ano non sei se podo falar de colgar, creo que non, vai haber unha instalación artística que son letras coloridas. Bueno, vamos a darlle moitísima importancia ás letras de algo que repetimos sistemáticamente cando falamos de o colectivo, que é LGBTIQA, pero que moita xente non sabe que significa cada letra, non? A que colectivo refírese. Entón, por esa liña vai ir o que vamos a instalar, porque non podo, insisto, falar de colgar este ano, senón instalar no balcón do Concello na Praza de España. Pero que además ten unha característica que vai ser letras luminosas. Así que pola noite, agora como xa non hai toque de queda, pois quen quera pode pasar por ali e ver a instalación que vai haber no balcón do Concello. Isto será, en principio, o mércores 23 ás 11. Ben, eu quero dar as gracias ao meu compañeiro Iván Puentes, porque sabedes que con este programa que ten dos xardines que falan, conéctase moi ben sempre coa Concellería de Igualdade para facer que os xardines tamén, neste caso, reivindiquen o orgullo. Non sei todavía que vai facer, a verdade é que é unha sorpresa, pero sí que me adianta que os xardines tamén falarán contra as fobias, contra os discursos de odio e falarán no eido do orgullo neste ano tamén. O martes 29 de xuño, ás 8 da tarde, na Casa das Campás, e acaban de confirmarme ademais agora que estarán Fito Ferreiro e a nosa Ada Otero, coordinadora do CIDES do Concello, cunha charla tamén sobre o dereito á diversidade. Fito Ferreiro, membro da executiva de Alas a Coruña, e Ada, como vos dicía antes. Falaba tamén que todos estos, que se me quedaba atrás, porque isto é para o día 29, pero o día 26 vamos facer algo que non é algo típico solamente destas fechas de orgullo, senón que facemos habitualmente, que son os vermús de Pinto e Maragota, que volve o sábado 26 de xuño ás 11
da noite e será no gastroespazo do Mercado de Abastos, porque é verdad que queremos ter pese a que este moito mellor a situación sanitaria, queremos ter un certo control e o gastroespazo do mercado ten unha limitación de aforo, pode controlarse moi ben e será, bueno, o único que vou adiantar, que ese vermú será unha noite de cabade, que non sei moi ben que, bueno, vou ir, claro, porque non sei moi ben en que consistirá, pero o título é Farándula incandescente. Aí o deixo, así que haberá que acercarse ao gastroespazo o 26 de xuño ás 11 da noite. E, por último, decir que tamén dentro do mercado, no espazo de lecer infantil do Ganapán, dende o 29 de xuño ata o domingo 4 de xullo, haberá tamén, tanto no espacio CREA como no espacio Gastro, haberá diversas actividades tamén relacionadas coa diversidade, porque, como decía ao principio, para poder acabar cos discursos de odio é importantísima a educación e a didáctica, non? Bueno, estes son os actos deste ano con, diría que co optimismo de que para o ano 2022 os actos sean potentes na rúa. Esperemos que con nadie, que xa ninguén teñamos a máscara posta, non? E podamos levar orgullo á rúa como así era a miña intención xa este ano. E pola miña parte, nada máis, a non ser que teñades algunha pregunta. Mira, a través da... Isto é para o día 20, 21, no? Que é o próximo 21. Ben, como é na Casa das Campás, é verdad que todas as salas da Casa das Campás ten un aforo limitado. Eu diría dar un... Bueno, se pode chamar directamente a Casa das Campás que fará unha inscripción, imagino, non? Ou a través do correo, iba a decir, ben da Concellería de Igualdade ou do programa de Pinto de Maragota. Si, iso debía estar anotado. Sí, claro, bueno, é que volvemos ao de sempre. Bueno, é o próximo lunes, volvemos ao de sempre. Como aquí as cousas cambian nun día, pois, se o límite de aforo é tanto, mañán é, o mellor é un pouco máis. Andamos así un pouco sempre... Alguna pregunta máis? Está? Sí, el mercado no te lo puedo decir ahora, pero el mercado es más fácil, porque el mercado no hay